Moi boa xente, que tal, como estades? Día espectacular para facer... Deixa o móvil. Día espectacular para facer un videazo que se chama Baixando o Lodo. Gustache o nome, Eros? Encántame, deses nomes imaginativos que a min tanto me gustan. Hoxe debuta Abraham R. Santamaría. Efectivamente, aquí estamos cabo con Baixando o Lodo, que é unha sección pois na que comentaremos a actualidade dos equipos galegos de toda a primeira futgal, de todos e cada un dos grupos, do 1 ao 6. E para empezar, pois como orde lóxico, comezamos con este bloque 1, este grupo 1, onde repasaremos a clasificación. En primeiro lugar atópase o Sporting Cambre, 20 puntos, seguido de Carral e Sporting Meicende, que ocupan as posicións, as prazas de ascenso, e en descenso atópanse Imperator, Sporting Coruñés e un histórico, o Club Deportivo As Pontes. Hostia. Quen é o favorito aquí? É o Sporting Cambre, anda fino, Anda fino, pero, bueno, xa algo comentaremos logo con Óscar, porque a verdade el xoga no Marte, que é un equipo deste grupo. Probablemente Óscar La Magia xa estivo en Non Vale Furar cando este vídeo este publicado. Aparece antes Óscar Lamar. Sí. Aparece antes, de feito. Sí. Anda nese grupo, Marte. A ver, contanos ahora que tes por aí. Nada, pois eso, o Sporting Cambre, que está sorprendendo digamos, no bloque 1. Nadie contaba, por decirlo de algún modo, con este equipo nesa primeira posición. Suma xa 20 puntos. E tras dela atopanse pois os verdadeiros favoritos en esta categoría. Un Carral que ten entre as súas filas a un histórico como Johnny Fila, o Olímpico e o Sporting Meicende. Bueno, Meicende e Olímpico nesa orde. Llego aquí, o que vexo é, non sei se o Cambre terminará nesta posición durante o final da temporada. Non sei, eu vin que levan anos a bo nivel, vin que teñen a un mítico na portería como Diego López, non o do Real Madrid, non o mítico de Paradela, de Paradela. Ten 39 aniños o tipo, pero estivo da quinta 9 tempadas no equipo, estivo entre medias no Betanzos, segunda B, no Montañeros, mítico. A verdad, gustou, mirei outro chaval que ten moi boa pinta, Bruno González, que ten 19 aniños, 5 goles, sendo defensa en 8 partidos. É un defensor interesante. E Alex Fernández, outro que ten 21 anos, moitos anos na canteira, tamén estivo no Oral, e o curso pasado xa marcou 11 goles. Na canteira do Sporting Cambre. Correcto, é tipo da canteira da casa. Da casa, Sí, señor. Como exporta xogadores o Cambre, sobre todo, Sí, mencionabas antes os dos porteiros, que decir de Dani Mayo que ven de ali, Claro, e dá nome ao campo. Joder. Sí, pero bueno, eso da portería vese 9 goles encaixados, 18 marcados, Están moi rotando, boas cifras, pero polo de agora o único invicto da Sí. da Están rotando na portería, a pesar de que o Diego López pois é un clásico. Ademais tamén é de Cambre, como Dani Mayo. Pero está maior, Diego. Bueno, sí. Polo menos no seu DNI é unha persona moi maior. Pero bueno, xa sabedes que as carreiras dos porteiros alónganse, así que... Sí, pero eu creo que non van a aguantar. Bueno, o que é desde logo é unha categoría competidísima, porque estaba aquí repasando a clasificación e só hai 3 puntos entre o terceiro, ese Sporting Meicende, e un décimo, Oza Juvenil. E isto fala ben do grupo coruñés. Eu non sei se esa igualdade se manterá durante toda a competición ou veremos o millor como se van separando Cambre, Carral, Meicende, Olímpico. Eu creo que o Galicia Mugardos vai estar na queima, ten un equipazo. Eu creo que ten que estar moi ben ver os partidos do Galicia Mugardos. Joder. 8 goles a favor, 7 en contra, eso é un 1-1 de manual. Pero vamos, hasta la saciedad, eso... Teño un equipazo. Dis que te aburrirías na Pedreira, entón? Home, nos partidos do Torre eu creo que tamén, 9-7, eso, un nocerismo, 1-1... Eso é futboleros. Que non che vendan a moto. Como se nota con Pino, tamén vai polo camiño. Eu xa te digo, Galicia Mugardos para mí é a mellor plantilla por home, pero despois claro, ser equipo é outra cousa. Acaban de descender, non? Este ano ou foi o ano pasado. Sí, non, veñen de descender de preferente. Sí. E é certo, a principio a comezo de temporada pois posicionábase como un dos equipos favoritos, pero a verdade non anda a funcionar ali as cousas. Por calidade, ollo, A ver como vai. E as Pontes? É que non me deixa de chamar a atención eso. De Joaquín Breijo, o irmão do noso querido Darío. Sí. É unha pena, de momento é un equipo moi novo, non? Feito prácticamente con todos rapaces. Sí, con xente sobre todo tamén da casa. Entón, a ver como lleva a temporada. Eu creo que agora mesmo, máis que poñerse obxectivos,
hai que remontar Sí. hai que remontar postos Salvar xa, a categoría xa de xa. mínimo. Igual que Imperator é outro equipo histórico, polo menos na base, que tamén está Claro, aí na base, abaixo. Na base. Os Pontes. Os Pontes, claro. Estamos falando do Pontes Segunda mencionámoslo nun vídeo pasado que estuvo en segunda B, 9 temporadas, Sí, sí. Iso, esa non é ocupa de calidad. E as instalacións que teñen. Bueno, Outra categoría, non cabe dúbida. Efectivamente. Que Bueno. máis temos por aí, Abraham? Pasamos agora a ese grupo 2, baixamos agora ata Santiago e a Costa da Morte e atopámonos con que o Berta lidera a clasificación deste grupo 2 con 18 puntos, seguido do Arzúa e o Boimorto, ambos os dous con 16, ocupando esas prazas de playoff. En descenso, outro histórico, o Fisterra. O Castriz ya Esteirana. A Esteirana leva apenas 2 puntos e aínda non gañou neste inicio de curso. E íbamos comentar aquí tamén que esta é unha categoría ao final na que hai bastante veterano. Bueno, a ver, Brais Pedreira, por exemplo, non é tan veterano, pero é que é un tío que ten moitísima experiencia en categorías superiores. O mellor xogador da categoría. Dirías que é o mellor do grupo? Sen ninguna dúbida. con moita diferencia. E Balotelli no... Con moita diferencia. Iván é moi bo tamén. Con moitísima Calidoso. diferencia, sí, señor. E Calidoso. en Boimorto tamén temos aos irmáns Casala, Borja e Manu, David Suárez no Racing San Lorenzo, con pasado en segunda B, e un histórico do fútbol da Costa como é Soule, no Camariñas. Sí, señor. E eu aquí digo que, en verdad, tanto Galáctico, pois, mola velo en acción porque aínda teñen corda para rato, Sí, correcto. Despois está o Ciri, que tamén de veteranos vai sobrado, que ten Sigo aí Furón, non? A Furón non é veterano, é da miña edad. Sí, Pero sí, é un dos mellores da categoría. Está lesionado, pero o ano pasado hinchouse a marcar goles, a ver que tal lle vai en primeira. O primeiro ano de Pereiro en primeira futbol. Sí, porque él era máis de preferente. Sí, futbolista de outra categoría. E despois está no Cire Álvaro, que 46... Como lle chaman, dixaches? Alvarito, ex do Arzúa, xogou en segunda división e nada, un futbolista espectacular. 45 anos e 42 creo que ten Juanjo central, os dous procedentes do Dubra. O Cire fixo moi bo equipo, está recén ascendido, pero moi ben. Juanjo procedente do Vista Alegre. Estivo ano pasado no Vista Alegre. Estivo ano pasado no Vista Alegre. Xogou no Dubra tamén, non? Sí, viña do Dubra, precisamente. E para anos tamén anda bastante sobrado Miguel, capitán do Arzúa. Sí, e O teu ex-mister. E Enjamio. David Enjamio tamén ex-mister meu. Sí. Sí, porque cando marchou Miguel viron Alvarito e Enjamio. Parella dinámica. Sí, señor. Ese Arzúa daba moita salida. Sí, señor. Acabamos descendendo. Alegrías por doquier, non? Eu neste grupo vexo un favoritismo importante que é do Arzúa. A priori, por nomes. Non confías no Berta? No, e despois a partir de aí Joder, mou. non é que confío demasiado no Arzúa, mellor é esa a circunstancia. O Berta grande outra vez, Eu creo que queren facerse grandes outra vez. E todo con xuvenís, que falábamos de veteranos. Ten aí, por exemplo, a Pablo Míguez, que leva 7 goles, e o tío ano pasado en Juvenil Nacional, bueno, pois magnífica temporada, e xa se está a ver que este ano está a dominar na categoría. Sí, pero nunha categoría así onde hai tanto perro viejo, eu creo que ao final, cando cheguen as últimas xornadas, esa veteranía dá anda moi moito. ben, Eu non perderon. non os meto nin entre os 5 primeiros. Sí, home, teño unha gran camada de futbolistas, polo que vin por aí, todos rapaces, todos da casa. Vin que veteranos, pois teñen, bueno, veteranos. Tabaña, que creo que os máis veteranos teñen 27 anos, que son Baño o porteiro e Arnejo, que é un mítico do Bertamiráns, tamén estivo no Pillestre. Bueno, e tamén estará por aí Silva, non? Pois non sei, eu creo que os máis veteranos eran estes. Un formador bastante polémico. Pero eu creo que ao final ver equipos como Calo, como Tordoia, que levan moitos anos aí picando na porta, sobre todo Calo, incluso Racing San Lorenzo tamén, eu creo que van a estar arriba. Logo, a ver, o Calo comezou moi ben, pero logo se desinflou, Eu non sei se terán Adrián García dependencia, por decirlo de algún modo, pero sí. non están a funcionar as cousas en Rebordelo. E o Club do Mar de Caión tamén o ano pasado fixo unha gran temporada, partía como favoritos e están, que? É o Camariñas. Décimo primeiro. No, Camariñas ben recén ascendido. Sí, recén ascendido, a verdade. A situación do Club do Mar non é real, dalle tempo, pero eso... É un equipo sempre complicado. Esta liga é moi complicada. Pareceme da máis forte. Bonito derbi, Boimorto, Praíña,
Preña, Boimorto, Sí. este fin de semana. En Boimorto hai un futbolista que me chama a atención, aparte de Borja, que marca goles, Borja Casal, que marca goles como a churros, hai outro que tamén marca goles como a churros, Villa. que é Villa, tío. Uh-huh. E é moi interesante, ese rapaz estivo unha golada, non? Creo. Vendo a golada, el procede da golada. Sí, pero é un tío físico imponente, rápido, fuerte. Moi boa para categoría. Ficharon a Lugo, do Lalín. Sí, sí. Bueno, o Boimorto ten un Ten señor bo equipo, equipo. Boimorto, sí. Tamén a ter en conta entón ese Boimorto. Sí. Vamos agora ata terras lucenses con ese grupo 3, onde temos dous líderes, vamos, destacadísimos, porque a Resi leva 22 puntos primeira, seguida do Chantada, que venceu no derbi do Arma. Pero da ese de chantada, non? Efectivamente, Efectivamente. hai que facer diferenciación porque Ese de Chantada. senón Sí. No derbi do Castañazo. Sí. Xa se, pode decir xa se que- enfrontaron entre eles. Este fin de feito e gañou aí o Chantada por 3-1, a ese de Chantada. E en descenso Lourenzá 6 puntos, Taboada 5 e como pecha cancelas o Santa Vallés. Dios, aí o Lourenza Que pasou, nos ganou, Dinos. que lle ganou o Oural cun gol en propia porta. Oye, Ural, pinta feo, No, este ano salvamos, non vai facer falta Bueno, tedes depender de pero tedes salvacións. uns números bastante feos, tío. Sí, pero bueno, 8 bueno, goles a favor, 18 en contra. tamén porque o Chantada nos meteu 8, Meteron vos 8. 8 goliños. É que o Chantada Pero- mantén a base, é un equipo veterano, mítico dos de E Chantada. leva xa tempo perseguindo ese ascenso. Correcto. É que Traste leva moito tempo aí currando e teñen un... Que teña a Pablo Iglesias, é o mítico. Sí. 7 goles, É que, Olla broma. Bo político. é Cadete no banquillo, Pero outro mago. teñen unha mala nova, A ver. A Resi tamén quere ascender. Sí, é o Ribadeo. É o Ribadeo. Falamos agora É que deles. eu, Pero por exemplo, o Ribadeo pinchou esta semana. O Ribadeo, cuidado, Sí. Na casa. veo o Ribadeo vino en Oural ves un equipo moi ordenado, un equipo de outra categoría. É con o sea, talento arriba, que é moi claro. importante na categoría. Moito talento Claro, arriba, porque Castrín, entre Castrín Meitín e arriba. Son 11 goles entre os dous. É 6 que- de Castrín, 5 de 5 de Meitín. Meitín. É que, o sea, eu no partido que vin do Ribadeo flipei máis con Meitín que con Castrín, Sí, home, porque Meitín é moi E Castrín xa é unha bomba, quero Claro. dicir. Sí. É Pasa que- que pero- está xogando aí de atacante. Sí. Cando... Pero bueno, vai sobrado. E despois quero apuntar o nome de Iago Cruña, que é un rapaz que ano pasado estaba en Lourenzo, Cruña ou Coruña? Cruña. Ah, Cruña. Cruña. que estaba ano pasado nas escolas deportivas de Lourenza e marcou 17 goles na categoría. Este ano Efectivamente. fichou no Viveiro, foi 3 partidos convocado, pero non xogou en terceira e dixo, pois vou por Ribadeo e aí está o rapaz, un extremo Sí. bastante bon. Estáme sorprendendo moito a Milagrosa. Na súa volta ao grupo lucense vai cuarta. O ano pasado, non sei se sabedes, estivo no grupo vigués. É que curte moito o grupo Vigues, Eso, cuidado. Outro nivel É futbolístico. outro nivel, completamente. Estiveron aí ris con ras, casi baixan, ao final lograron aí esa milagre e comezaron a tempada increíble. Oye. Porque o Castro tamén pintaba favorito, están diante. Por que non estamos falando da Residencia, que é un clásico de preferente e vai liderando a Taua con 7 Ti vitorias e un escoitas empate? o que queres, eu xa falei de Pero tremendo, non? Ficharon Sí. aí a Mauro Busi, ficharon a outro, no, hasta Dani Renda, que é un clásico. Marcos Arias, Dani Renda, Marcos Dani Arias. Renda, Chiqui Rasi e logo Marcos ainda por riba Arias está a facer tes a bestial. Javi Calderón nun estado de gracia impresionante, leva 6 goles o tío, Efectivamente. outro día remonta el solo partido contra o Iberia. O sea, foi o autor dos 2 goles. Na segunda unidade xente como Romy, que tamén o ano pasado na segunda goleou moitísimo co Paradela. Hai Sí. teñen armas, Sí, teñen sí. armas. Queren volver a preferente. No, pero desde logo eu creo que unha das sensacións xa neste grupo 3 é o Xove Lago, porque desde que chegou Fran Caínzos, mítico ex xogador de varios clubes galegos, ao banco de Xove, 7 de 9 puntos. Un equipo que estaba prácticamente non morto, pero con moi poucas papeletas de revertir esa situación. Cuidado, E agora, eso, dou 2 vitorias, este último empate ante o Guntín e con Hugo Pérez, que bueno, está desatado, tío. Xa Sí, superou viñan- a un débil Oural, non? Ou Nah, é broma. No, é broma. viña, o Xove Lago viña o ano pasado dun ano moi bon, onde estiveron aí na zona media alta. E sí que foi sorprendente ese inicio dos de Santi Silvar primeiro, e agora con Fran Caínzos pues xa remontaron e creo que se van a acercar máis á zona media que na zona de abaixo. Eu creo que a zona de abaixo
que vai ser moitos 5 que están agora mesmo Oural incluído, xa os metes. Sí, no, pero bueno, no, é que antes estabas defendendo que vamos, Oural iba a facer un temporada. Eu creo que nos vamos salvar, pero Sufrindo. a ver, Oural é sin dúbida, o sea, Oural non é nin concello. Vale, pero que Está ten ben. que ver eso? Hai que ver o Colle moitos xogadores de Sarri tamén. Eso é verdade. Que ten que ver iso, Eros? Metendo nun compromiso a Eros. Veña, pasamos ao seguinte grupo apuntando o nome de Pablo Iglesias. Ti seguro que o tes ahora 7 goles. Eses 7 goles, madre mía. 11 marcou o ano pasado. Sí. No, xa está. Vai, vamos, superar as súas marcas. Si, eu teño moi apuntado desde hai moito tempo. Rapaz de ¿no? chantada. Desde que empezou co 15M, a verdad, Como 15M? Pablo Iglesias. Deixamos as coñas de políticas a un lado e pasamos ao grupo Ourensán, grupo 4, que o Berín comanda esa clasificación, 19 puntos, seguido do Velle 17 el Oñoá, que ocupa esa terceira posición que daría opción a xogar o playoff de ascenso. Pola contra, no descenso, Masí de 5 puntos, Maceda outros 5 e Pecha Cancelas un único punto o medias. E bueno, como podedes ver aí, esta posición para o Córgomo, porque é un superproxecto, ten a xogadores como Josu, Rubén García, Dani Real, Poli, pero é que os de Iván González non terminan de carburar. Sí. Non sei que opinades. Sí, eu teño apuntado aí Josu 40 anos, 2 golillos, Rubén 43 e unha locura o de equipo. Ficharon tamén a Iván Tato, que estivo no Barco, ahora pasou polo Silo este verán, pero non debeu de encaixar en terceira e fichou no Córgomo. É un equipo para que ascenderon hai 2 tempadas só, pero eu penso que xa están pensando en ascender a preferente. A idea ao comezo de temporada falábase de que o Córgomo era, se non o principal favorito, un deles. Bueno, pois sí que é certo que comezaron moi ben, pero levan un único punto nestes últimos 3 partidos. A ver como soluciona a cousa. Eu creo que van a estar evidentemente arriba e isto só é unha mala xeira. Seguramente poidan escalar, ao final están a 3 puntos do playoff, creo que Xornada 8, Sí, efectivamente. E o Berín liderando, que o Berín a priori pois tamén será un dos favoritos, ten un bo equipo. 5 victorias consecutivas, Teñen un extremo desequilibrante, Junior Moreno, ex do Sporting Celanova, acertaron aí. 5 goliños leva o rapaz. Está ben. Está bastante ben. Está bastante ben, creo. O equipo que ocupa a terceira posición Loñoá. El Oñoá ou El Oñoá? El Oñoá, El Oñoá. Noa. E, bueno, que falar do Loñoá porque a verdade terceiros clasificados despois xa de varios anos sempre loitando por non descender. E eu creo que é a sorpresa deste grupo 4. Sí. Desde que chegou o Ribo xa a temporada pasada para ordenar un pouco aí os orcementos do equipo da Carabina, bueno, está a ver que está funcionando a cousa. Sí. E joder. Pois están invictos Único invictos, e sí. é o equipo con menos goles encaixados. 4 goliños solo. Sempre é unha boa nova esa. A ver, a David Ribo no banco do Velle chamábanlle o Simeone do Monte da Aire. Gústame moito. Así que eu creo que xa vemos a tendencia por onde Pois. xoga o Loñoá. O Boa Simeone morte. que non o Bordalás, No, o Simeone. Entón está evolucionando no seu show, agora é máis combinativo e tal. Pues agora xoga, bueno, Sí, No bueno. Loñoá, eu banco o O Loñoá. Atlético é unha... é un gran exemplo no Veña. que mirarse, ¿no? Sí, no, en combinar o balón, unha cousa. Un referente. Que pouco sabes, Eros. Pasamos ao grupo 5. Pasamos ao bloque 5, nas Rías Baixas Respírase Mar e tamén fútbol, porque o Marín lidera a clasificación 24 puntos para o conxunto do Morrazo, único equipo da primeira futgal que gañou todos os seus encontros. Normal, non? O equipo que teñen é Home. unha constelación de Eu estrelas. creo que é o mellor equipo do mundo da primeira autonómica. Claro, é que eu creo que, por exemplo, se agora se xogara un torneo como se fora un Battle Royale aí destes, entre todos os equipos da primeira futgal, eu aposto todo ao Marín, que xogadores Javi Pazos, Churre, Xila, Jacobo Millán, Ale Rey. Ale Rey. Por nome, sí, Espi, Pedro Espiña. sen dúbida. O sea, Teñen moi bo equipo. eu creo que se fixéramos o torneo de É un todas fracaso as... se non ascenden directo. Para mí, Deixo aí a- sí, eles o que buscan é que eles No. No. É un fracaso como a Copa dun Pino. No. Despois dunha inversión co presidente, a súa idea non é ascender a preferente, é ascender a terceira. Bueno, presidente, como se chama o presidente? Non sei ahora mismo. Pois hai que ir pasiño a pasiño, a ver si... Claro, hai que ir pasiño a pasiño, pero el falla un equipo para este ano ascender de calle e o ano que ven un pouco ca mesma base, añadindo un par de pezas.
Ascender a terceira. É o que buscan o que en pasa Marín, que- poñer o Marín no mapa. Pero mira, futbolista. están facendo ben, no? Porque xogaron 8 partidos e ganaron os 8. Pero es que despois está o Ribadumia, que xogaron 8 partidos, ganaron 7, empataron 1. E Unión de Asados. E a Unión de Asados, co caro de ascender de calle, pois que queres que che diga, sabes? 28 goles a favor do Rimadumia. Non depende de ti E que exclusivamente. son calquera dos dous equipos que non teñen malos xogadores, porque de feito os killers, os pichiches da competición, están en ambos os dous equipos. Javi Cristian Paz, Chuso leva 9 goles no Unión de Asados, e Cristian leva 7 no Ribadumia. 9 goles de Cristian. 9 goles do Bo de Chuso. No Unión de Asados. Que animalada. Non No, está mal. pero Cristian xoga na Unión de Asados, non? No, Cristian xoga no Ribadumia. Vale. Bueno, quería decir Cristian, perdón. Cristian que 9 goles non está nada mal, No. O sea, é un... Ao final, si tes ese tipo de xogadores, o que pasa é que a zona alta en xeral deste grupo, porque o Campo Lameiro tamén supera os 20, hai gol, Sí, hai gol. despois tamén está o Sport Team Estrada, que teñen para min un dos futbolistas máis destacados da categoría, que é Juanín. Moitos anos no Estradense facendo moi ben as cousas en terceira. Foi dos máis destacados no seu día en terceira e mirade agora onde está. Leva 5 goliños na categoría. E habrá que ver abaixo e Amanecer, Baliño, Golada, Ponte Caldelas... Ollo Baliño, que parecía sentenciado tamén a comezo de temporada, non puntuara, e bueno, xa leva aí os puntiños. No, pero mirade aí os últimos partidos, creo que, espera un momento, Ten mérito o Ponte Caldelas, que sacou 6 puntos, recibindo 27 goles e con só 7 goles a favor. Sí. Buah, Ollo, Hai equipos moi pouco goleadores. Fijades. 8, 6, 6, O que me 8, estou 7... fijando é que hai equipos que, bueno, non vou dicir a palabra. eu creo que hai un desnivel importante, que era o que quería dicir Mou. Efectivamente. Hai 5 equipazos, igual ata o Cordeiro ou incluso Sporting Estrada, e logo hai o millor outros 5 equipos pola parte de abaixo que lle está costando moito competir. Sí. O Agolada, o único equipo que aínda non gañou, é un clásico desta primeira futbol. Sí. O Agolada, incluso chegou a preferente no seu día, que estivo Mou nese equipo. Aí partivo a Sí, 7 partidos. Poxonllo, sí. Correcto. E xa poñemos fin a este repaso de primeira futbol co grupo 6, que lidera o Atlántida Matamá 22 puntos, seguido do Vila do Corpus 17, Sporting Guardés cos mesmos 17 completan esas plazas de playoff de ascenso, e en descenso pola contra do Maio, Candeán e Goián. Goián 0 puntos, 8 derrotas, O meu equipo. 28 goles en contra. Parece un equipo que ano pasado estaba na preferente, un histórico que este ano está nesta liga, que é o Rápido de Bouzas. O ano pasado o Bouzas, pois, Pasou o que pasou. pasou o que pasou, e este ano non sei que me podes dicir deles. É un equipo moi novo, como o ano pasado, un pouco. É un equipo un puntiño para sair do paso, e que aínda por riba non lle están a sair as cousas. Só levan 9 puntos. E agora engádese un problema porque o Baltasar Pujales está en obras, o seu campo. Onde están xogando, sabes? Por exemplo, o outro día xogaron no campo da Xunqueira en Comesaña, pero claro, que veñas de descender 2 categorías seguidas. Logo, sumaslle que agora estás sen o teu propio campo, donde tiñas, vamos, mallada a forma de xogar. Pois eu creo que a verdade estanselle complicando moito as cousas. Non quero veros por ter moitos problemas, pero Sí. Eu isto de que os campos se cambien nestas datas sempre que No, pero foi por unha grada, que un remache da parte da grada soltouse, estaban cunha lona, digamos, como solución provisional. A reforma era obrigada, pero claro, en que momento? Claro. Sí, dentro de toda esa xuventude ficharon tamén a Nando Sánchez, que un mítico, tamén estivo en terceira división co Atios e así, é un goleador clásico, Nando, da zona de Vigo. Xa daba pena o ano pasado velos como estaban este ano máis, porque en plan pena de tristeza. Un histórico, ¿no? Claro, é que é un xigante. O sea, chegou a ser un xigante do noso fútbol. De estar a punto de ascender a segunda división, de casi Efectivamente. xogar un playoff. Igual houve algún momento no que foi o terceiro equipo de Galicia. Bueno, no, cuarto. Por aí Terceiro, Porque era cuarto, cando sí. estaban Deportivo e Celta en primeira, Lugo segundo. Sí. Por aí andaría. Sí, cuarto, porque houve anos que estivo moito mellor que Racing de Ferrol, por exemplo. Sí, e despois nesta liga creo que habrán temos que falar do Atlántida Matamá, que ano pasado tamén descendeu de preferente. Pero este sí está a facer as tarefas. Bueno, Sí, joder. como para non, está Manu Martínez espectacular con 10 goles, liderando tamén a táboa de goleadores.
E a verdade están as cousas a sair a pedir de boca para o Matamá. 5 puntos lle saca ao seu inmediato perseguidor, ao Vila do Corpus. E bueno, van no camiño de volver a recuperar a categoría. 20 anos ten Manu Martínez, pode ser, 20-21. Sí, 20-21. Moi noviño. Juvenil de Ponteareas, recén descendido aí, intentando adaptarse Tamén Sí. outro. Sí. A miña pregunta é: Atlántida Matamá, o novo club ascensor? Non Sí sei, ou non? leva sendo que leva ascensor Sí. uns aniños, pero son todos todos rapaces de entre 19 e 21 anos. Todo. Despois teñen un par de 23 e teñen a un rapaz que se chama Alejandro Villa, que ten 32 anos. É o capitán, pero despois todos rapaces. O pai de todos, Literal, é o pai de todos. Claro, ao sí, final sí. hai que ter en conta que o fútbol vigués é o fútbol de canteira. Vigués dá Dá moitísimos moito, xogadores. No caso de Manu Martínez, división de honra do Coruxo, despois estivo sempre no Santa Mariña, que é unha canteira clásica dali, e xogador va a ter moi en conta, que non o vexamos nun par de anos no Celta. Home, non sei se no Celta, pero está ben, 10 No, goliños. pero no Gran Peña. O ano pasado marcou 9 en preferente, xa superou as súas cifras. Con Se vai 18. así. Claro. Bueno, A ver, ten unha cariña de nun par de anos xogar no Gran Peña. Fácil. O ano que ven. Pode ser, Por sí. que non? Porque ademais O Gran Peña aposta por ese tipo de xogadores, así que... Pois ollo que pode ascender de volta o Matamá, que ainda non perdeu. Empatou este fin do seu primeiro partido, non, Abraham? Sí, Creo que sí. Pero, bueno, tropezo. Eu xa nin o considerarei a tropezo. Era partido porque... difícil, non? Era fora da casa contra un dos fortes, se non me equivoco. Se non me equivoco, non sei, a verdad. ao mellor equivocaste. Pode que me equivoque. Sí. Non sei se era contra o Sporting Guardés, creo. Que era na Guarda, era o seu desplazamento máis longo. Creo, non o sei. Pode ser, eu a verdade, iso non o consulto. Moito que loitar por aí, porque eu creo que hasta os do playoff, que está Gondomar, Chaín, por aí cerca, o Juvenil de Ponteareas que decíamos, incluso Vilaboa, Tomiño, vai haber aí bastante. Eu creo que vai estar é un dos grupos xunto co 2 que mencionábamos antes, que vai estar máis igualado. Igual non tanto a posición de líder, Sí. parece que o Matamá está a gobernar con puño de ferro, pero eu creo que Vila do Corpus, Guardés, como acaba de decir, Gondomar sobre todo, Sí. que tamén se lle caen os goles, 29 xa leva. 29 marcados, 9 recibidos. E varias malleiras, Carallo. varias malleiras. Está ben. É que eso, eu creo que na primeira futgal, creo que o que decía Abra, vai haber dous estilos de grupo. Este ou o 2, e logo o Pontevedrés ou o de Lugo, O de que se Lugo van a tamén. segmentar en varios grupos. Sí. Pode ser. Pois non ata sei se aquí- tes algo máis que contarnos, No. Abra, ou ata aquí. No, eu creo que ata aquí máis grupos da primeira futgal non podemos facer. Eso é verdade. Porque son 6 e repasamos os Imposible. 6. Así que despedimos aquí o Baixando ao Lodo. Furiños, agardábamos que vos gustase este repaso da primeira futgal, que non deixa de ser tamén fútbol galego, que é, rapaces, que é o fútbol galego. O fútbol que máis nos gusta, non? O fútbol que máis nos gusta. O fútbol que máis nos gusta. É o Ahora- fútbol que máis nos gusta. Estivo espectacular, Abraham. A miña noraboa polo teu primeiro vídeo, máis longo, digamos. Sí. Estaba desacostumados a verme no formatín aí en vertical, Sí. e agora saio en horizontal e en YouTube. Con ese- Como los grandes. En YouTube. Mamá. En YouTube. Así que apoyen ben o vídeo, que lle poñen un comentario a Abraham, que grande, Abraham. Por certo, presenteiche como Abraham R. Santamaría, realmente eres Abraham Rodríguez, pero que parece máis Pero- carismático. É moi carismático. É que o Santa María pese, A punto, repunto ese punto. Xogador do Valencia, Santamaría. Puf. Entre outros. Bueno, pois ata aquí, non? Despedimos. Despedimos. Deixade os comentarios, suscribidevos e aquí seguiremos, como decía Abraham, falando do fútbol. Que máis? Nos ¡Gusta!